Boas noites, benvidos a Sin Cita Previa. Xa saben que este é un programa que nace da colaboración do Colexio Oficial de Médicos de Ourense e de Telemiño. Hoxe vamos a falar dunha palabra un pouco complexa, pero verán ustedes que ten o seu significado e que ademais é de suma importancia. Vamos a falar da psico-oncoloxía. Para falar deste tema temos con nós a unha psicóloga co seu traballo fundamental é atender a aquelas persoas que han tido a desgracia de padecer un cancro e que solicitan unha axuda para poder superar as situacións de angustia que lles crea esta situación. Temos con nós a Beatriz, que é a psicóloga da Asociación Española de Loita contra o Cáncer. Hola, que tal? Beatriz, que é a psico-oncoloxía? Bueno, pois é aquela especialidade dentro da psicoloxía que se encarga de atender a todas aquelas persoas que están sufrindo a consecuencia dun diagnóstico de un cancro. Poden ser tanto pacientes como familiares. Qual é o perfil de usuario ou usuaria da túa consulta? Bueno, a verdade é que o perfil é bastante variado. Inicialmente, cando empecé a traballar aquí, a maioría eran mulleres de mediana idade. Hoxe en día hai cada vez máis homes e en cuanto á idade non me atrevería a establecer unha idade promedio, posto que teño tanto persoas novas como tamén persoas maiores, sí. Como é a angustia ou como vive a angustia unha persoa que lle acaban de dicir que padece un cáncer e que se ten que enfrentar a esa situación? Bueno, si temos en conta que probablemente o cancro sexa a enfermedade tabú da nosa sociedade, Ainda hoxe sigue sendo un tema tabú? Ainda hoxe, é tremendo. E é moi fácil, ademais, velo claro. Cuántas veces non se utiliza todavía nos medios de comunicación a palabra cancro para referirse ao peor? Por exemplo, o terrorismo é o cancro dos nosos días. Isto é moi ilustrativo, non, desta realidade. Que sexa este tabú, que estea este tabú tan vixente, o que fai é que nun primeiro momento, cando unha persoa recibe unha noticia deste tipo, no primeiro que pensa sempre é na morte, prácticamente sempre. Non, a ver, non digo no 100% dos casos, pero sí que hai un porcentaxe moi importante. Entonces, todo isto conleva un impacto emocional, pois, lóxicamente, moi profundo, moi importante, que fai que moitas das persoas que acuden á miña consulta veñan recén recibida a noticia, incluso antes de saber o resultado da biopsia. Hai, según o tipo de cáncer, según no estadio que se diagnostique, hai moita xente que se cura, pero tamén hai verdad que a veces hai diagnósticos que son cun pronóstico fatal. Como te enfrentas a un paciente que ten un cáncer, que sabe que é un pronóstico fatal, que non hai nada que facer, que está desahuciado por a medicina e que sabe que pode tardar un tempo corto? Como te enfrentas a unha situación dese tipo? Que se lle pode dicir a unha persona en esa situación? Claro, é unha pregunta moi interesante, ademais, é moi interesante desde o teu punto de vista, me imagino tamén como médico, non? Porque moitas veces vos sodes os que dades a noticia, non? Pero claro, dades a noticia, te quedas un momento e despois... Despois non hai continuidade. Bueno, pode haber unha Por a nosa parte, continuidade, pero claro, outro profesional. Realmente a persoa o que necesita nese momento é alguén que estea aí. Cando, eu sempre o digo, incluso cando falo para médicos sobre como dar malas noticias, digo, realmente cando alguén pregunta se vai morrer, antes de facer esa pregunta, isto é algo ao que se lle dá voltas moito tempo e se tarda moito en ser capaz de facer esa pregunta, non? O que espera claro, evidentemente o que lle gustaría sería recibir unha noticia, o sea, recibir unha negativa, non. Pero normalmente, cando un se atreve a facer esa pregunta, salvo que sea nun momento moi inicial da enfermidade, habitualmente porque xa coñece a resposta. O que está esperando é alguén que se sente ao seu lado e lle pregunte se está asustado, que é o que máis lle preocupa, e sobre todo alguén que lle transmita esa garantía de proceso de que pase o que pase e sea como sea, vou estar aquí. Hai outra, digamos, daños colaterales. Muller, marido, fillos, pais. Se deteriora moito as relacións en ese momento ou ao revés? Tú crees que habitualmente se deixan de lado, por así dicirlo, cousas non importantes para volcarse todo o mundo co paciente, ou tamén hai moita variabilidade? Hai de todo. Sí, hai de todo.
Hai relacións que viñan moi deterioradas, evidentemente isto é unha situación de crise e nas situacións de crise pois moitas veces afloran problemas que a mellor xa estaban por aí. Hai outras veces nos que precisamente a situación de crise é a que funciona como, digamos, como un revulsivo na que finalmente a familia consigue dunha forma eficaz unirse para apoiar a este paciente, bueno, e para apoiarse entre eles. E tamén hai situacións nas que familias que previamente tiñan un funcionamento moi eficaz, familias moi cohesionadas, funcionan moi ben. Unha clave que vai a ser moi importante é a comunicación. Os psicólogos somos sempre un pouco pesados con este tema, pero que é a realidade. E a comunicación incluso en canto ao curso e ao pronóstico da enfermidade, que isto é algo que costa moitísimo, moitísimo, aínda a veces entre os sanitarios, cos pacientes, porque as familias moitas veces, con toda a boa intención do mundo, cuidado, que isto nunca se debería de cuestionar, pretende protexer ao enfermo da información do seu propio pronóstico e, en definitiva, da súa propia vida. Sí, a ver, esa é unha cousa que observo, non? Teño unha... A experiencia me dice que o paciente trata de protexer a familia e a familia trata de protexer o paciente. O problema parece como que se quere endulzar a situación por ambos lados para reducir a ansiedade, non? Esa é unha situación enormemente frecuente. Según a literatura, hai dous tipos de... Isto chamase, a mí non me gusta moito a palabra porque sona como a mala intención de fondo, conspiración de silencio. Eu diría máis ben pacto de silencio, non? Hai o tipo 1, no que sería naquela situación na que a familia intenta ocultar a realidade sobre a situación do enfermo ao propio enfermo, e despois hai a de tipo 2, que sería aquela na que ambos saben todo, pero non se atreven a comunicarse entre eles. Habitualmente, incluso a maioría das que inicialmente poderíamos considerar de tipo 1 acaban sendo de tipo 2, porque o que a familia adoita a non ter en conta é o feito de que a principal fonte de información que ten o paciente non é a familia, a veces nin tan sequera o médico, que pode estar a veces moi coaccionado pola propia familia, senón o seu propio corpo. É dicir, o paciente obsérvase, percibe, claro, e despois percibe tamén as reaccións de todo o seu entorno. Non digamos xa se está ingresado, que desde unha cama de hospital, eu o digo sempre, habitualmente todos nalgún momento das nosas vidas estuvemos nalgúna cama de hospital. Que se ve desde unha cama de hospital? Ou máis ben, que non se ve? Que se ve absolutamente todo. A grieta do teito, aquela pelusa que leva ali desde onte, eu que sei, se ve todo. Son moitas horas. Son moitas horas, e máis cando un está nunha situación de alerta derivada da situación de amenaza que supón unha enfermidade, un ingreso hospitalario, que está un observando absolutamente todo. Viven de forma distinta esta situación a xente que ten creencias religiosas fortes que a xente que non ten esas creencias? Bueno, eu sobre este tema fun cambiando moito de opinión. Inicialmente, cando empezaba, pensaba que efectivamente as persoas crentes terían unha vivencia como moito máis levadeira, posto que pensar que había algo despois da morte pois as axudaba. E pouco a pouco fume dando de conta de que non era necesariamente así. Non quero decir con isto, ningún modo, que non haxa persoas para as que as súas crenzas religiosas non sean un enorme soporte, porque sí que as hai. E non sería certo, o sea, non sería real negalo. Pero sí que é verdade que a día de hoxe eu realmente o que sí que diría é que se hai un condicionante claro para a adaptación a un proceso, digamos, de pronóstico de vida corto é o apoio familiar, o soporte social que ten esa persoa. Eso é o que sí que é determinante en todos os casos. En que se diferencia a prestación que poda plantear o Sistema Nacional de Saúde nos seus servicios de saúde mental co que tú prestas aos ciudadanos cun proceso oncolóxico? Bueno, para empezar, unha cousa que non podemos esquecer en ningún momento é a situación da saúde mental e da psicoloxía, sobre todo no sistema sanitario público. Hoxe en día, unha derivación medianamente, vamos a decir, preferente a un psicólogo, que eu creo que se non é urxente, menos de 3 meses vai ser imposible. Eso para empezar. Entón, pouca axuda se pode dar cando as axendas están completamente desbordadas. Isto é algo que creo que debo de decir, non? Sí, non? Por outra parte, claro, eu non teño este hándicap.
Eu teño unha xenda máis ou menos levadeira, eu podo dar citas a veces na mesma semana. E podo ver a un paciente coa regularidade que o necesite. É dicir, incluso semanalmente se é necesario, quincenalmente o que. A maiores desto, evidentemente eu teño formación especializada e levo casi 19 anos vendo pacientes oncolóxicos, entonces claro, o manexo que poda ter, evidentemente a base de... E como se manexa, desde o punto de vista de psico-oncoloxía, o paciente que está na súa casa que non se pode desplazar? Porque, digamos que esa é unha situación que non debe ser claro, este é un gran problema. Rara, non? Pero sí que existe esa situación, non? Sí, sí. Pois realmente non existe esa posibilidade de prestación. Esa posibilidade. É verdade que moitas veces os pacientes poden estar hospitalizados a domicilio en situacións de terminalidade, e é verdade que os equipos de hospitalización a domicilio, en concreto en Ourense, funcionan de maravilla porque teñen uns profesionais increíbles. Pero faltaría ao mellor esa figura tamén para que acompañara en esa axuda médica, non, en ese momento. Sí, sin duda. Se comportan de forma distinta os homes e as mulleres en esta situación? Sí. Ou o que define o comportamento é o pronóstico, fundamentalmente? Bueno, hai, evidentemente, salvando as diferencias individuais, supoño que o feito de que vivamos nunha sociedade cunha cultura, patriarcal, porque non se lle pode chamar de outra maneira, é algo que non é bo para ninguén. Evidentemente, nos homes tradicionalmente, todo o que a expresión emocional ten estado e aínda está moitas veces moi censurada. Isto é un problema enorme, e ahora mesmo estou pensando en concreto nas diferencias que hai a hora de afrontar un do entre un home e unha muller, poñamos dunha idade de 60 e algo, ou de 70. Unha muller, probablemente vai ter máis fácil recibir ese apoio, ese soporte por parte das súas pares, das súas amigas, que la poda ter, do seu entorno familiar. Unha muller queda, toma un café, fala. Un home en xeral, xa decir, vou quedar cun amigo para falar, non é algo que estemos acostumbrados a escoitar, verdad? E, de feito, teñen estadísticamente un risco máis elevado de caer, por exemplo, no alcoholismo. Os nenos? Os nenos, refíreste en cuanto a pacientes? En cuanto a pacientes. En cuanto a pacientes, afortunadamente, temos moi pouquiños casos. Os nenos son moi resilientes, claro, teñen unha capacidade para... Claro, os nenos son pura vida, entonces eles están mal naquel momento, pero no momento en que se encontran mellor, xa tiran pa diante, xa os nenos son enormemente resilientes, claro. Sufren, claro que sufren, porque os nenos sufren e sufren moito, pero é verdade que unha vez que se alivia o malestar físico, teñen tamén moita máis capacidade para cambiar o chip. O problema aí, fundamentalmente, son as familias. Claro, moi duro. Un paciente ten a desgracia de morrer por consecuencia do cancro. Seguides prestando axuda a familias e o demanda durante un tempo? Sí. Nos facemos atención ao do todo o tempo que sea necesario, sí. Habitualmente a media pode ser un ano, que se tarda habitualmente na nosa sociedade, máis ou menos, en completar un ciclo de do, pero a veces son 6 meses e a veces son 2 anos. A mí me chama a atención con respecto a isto de facer o duelo, que hai moita xente que parece que debería eles valoran que deberían de acabalo rápido, non? E que ademais parece como que o feito de decir que están mal, que siguen mal, que recurren moitas veces a tratamientos médicos, fármacos, psicofármacos, para pasar a situación. Como que non se acepta o que hai que facer un duelo e que iso ten un tempo. E ademais que un tempo diferente para cada persona, non? Sí, isto está... Hoxe en día é que non está nada de moda ter un mal día, ter unha mala racha, pasar unha mala época, estar triste, está moi mal visto. Isto pode resultar chocante dito así, pero é a realidade. Vivimos nunha sociedade na que hai que estar feliz e contento e hai que ser positivo, incluso na peor das situacións, que isto é algo co que eu son enormemente crítica porque me encontro moitas veces con pacientes enormemente presionados porque consideran que teñen que ser positivos, aínda incluso habendo recibido unha moi mala noticia desde o punto de vista médico, e isto non deixa de ser unha lousa engadida
ao seu propio proceso, porque ademais chegan a pensar, porque isto é algo que está socialmente moi extendido, a pesar de que non ten ninguna evidencia empírica, que non ter unha actitude positiva vai influir negativamente no seu pronóstico. Entonces, eles veñen ca frase de si non estou animado, non me curo. Entonces, claro, é tremendo. Cando tú lles explicas que teñen dereito a sentirse como se sinten, que é lexítimo e que non pasa nada e que hai que ter un momento a mellor para chorar e despois outro momento para tirar para diante. Bueno, pois é un alivio enorme. Saíme un pouco do tema. Falando do do, é certo. Que sucede? As persoas que están afrontando un do, nun primeiro momento, si reciben moito apoio, non? Pero en torno aos 3 meses, máis ou menos, o entorno xa empeza a presionar. Bueno, tes que quitar o luto no caso de que o leven, tes que animarte, tes que sair, temos unha comida ben, xa como que, bueno, muller, non estes falando tanto del, por qué? Porque a xente vese realmente sin recursos de apoio, claro, frente a esta persona, pois que a mellor o único que lle apetece é tomar un café, botar unha chorada, falar un pouco desa persona que lle falta e nada máis, e a mellor é o que necesita. Isto fai que moitas veces pois acaben buscando axuda profesional, ben na miña consulta, ou moitas veces incluso, eu entendo que desde a atención primaria, tamén derivado da propia impotencia que se debe de sentir sabendo que queres derivar a unha persona a un recurso e ese recurso vai tardar moito en responder, entendo que será por eso, pois se medique un do con antidepresivos, cando en realidad un do non é un trastorno. O que pasa é que nunha sociedade, digamos, que busca a felicidade sempre e que hai que estar sempre contentos, pois é moi difícil estar nunha situación de dor, non? Claro, claro, efectivamente, eres totalmente un corte de rollo. E como vivencia unha psicóloga cando os pacientes van morrendo? Como te vas para casa? Bueno, isto apréndese a sobrelevar. Eu hai moito tempo que entendín que a morte non é un fracaso, que a morte forma parte da vida, é algo duro de afrontar, evidentemente non se afronta igual unha morte nunha persona nova que unha morte nunha persona maior, pero bueno, dime de conta, xa digo, hai anos, moitos anos, que estas situacións sempre pasaron, pasan e seguirán pasando sempre, e que, bueno, se polo menos eu puden axudar a que este proceso fose menos duro ou a que o afrontaran con serenidade e con dignidade, pois, bueno, teño que estar contenta. Se puden axudar a dar esa calidade de morte, que son dúas palabras que eu a primeira vez que as escoitei xuntas resultaronme super chocantes, calidade de morte, pero hoxe gústame decilas porque sei que causan ese impacto para que a xente pense, non? Pois se poden contribuir a que esa persoa terminase os seus últimos días dunha forma máis serena e que o seu entorno familiar este máis tranquilo, pois teño que darme por contenta. E é certo que eso tamén teño que decilo, que tanto os pacientes como os familiares danme moitísimo feedback. Sí, sempre. Encontrome moito mellor e iso é algo moi valioso. A miña nómina se completa moito con iso. A parte emocional. Sí, é inmaterial. Un pouco, aproveitando que leva moito tempo traballando na Asociación Española de Loita contra o Cáncer, contanos que é a asociación, como se financia e cual é o seu campo de traballo, por así decirlo, para que os ciudadanos sepan a que nos estamos referindo, non? Pois a Asociación Española contra o Cancro é unha entidade sin ánimo de lucro, de ámbito estatal, que leva funcionando 75 anos, en Ourense moitísimos menos, en Ourense desde o 92, que se financia fundamentalmente con recursos propios, como son socios, donacións e campañas de obtención de recursos, algunhas subvencións, cada vez menos, e bueno, que fundamentalmente ten no seu obxectivo o apoio e axuda a todas aquelas persoas que teñen que enfrentarse a un cancro, tanto sexa en sí mesmos como no seu entorno familiar, que tamén outro dos grandes bloques de traballo é a prevención. De feito, bueno, as grandes campañas de screening, por exemplo, moitas delas empezaron, as campañas de screening de mama empezaron coa asociación, que tamén funciona como un lobby de presión
moitas veces para que pois tanto as estados autoridades competentes como a sociedade apoie de verdade e non só con palabras ocas, sino no seu día a día, que isto digo sempre, acción local, efecto global, no seu día a día as persoas afectadas, con comprensión e moitas veces pois, arrimando ombros e fai falta se o teu compañeiro de traballo que se acaba de incorporar e a mellor tes que facer parte do seu traballo porque el non dá, que sei eu. Sempre hai maneiras de apoiar. Pois, Beatriz, acabouse o noso tempo. Moitas gracias por haber estado aquí. Eu creo que ha sido un tema moi interesante. A veces o falar do cancro sempre é difícil, pero é unha realidade e como tal a debemos de abordar. Espero que haya sido un tema do seu interés. Espero velos a próxima semana. Boas noites.